Grazas, Noelia. Ben, temos con nós no plató a Néstor Rego, deputado do BNG no Congreso. Moi bons días, grazas por vir a este plató. E antes de nada, feliz ano con todo. Como comezou este 2020? Hola, bon día, feliz ano a todo o mundo. Ben, en principio ben, e iso é positivo, claro. Sí, dale como están as cousas. Sí. A continuación falaremos dos principais asuntos de actualidade que ocupan Galicia, pero quero comezar por un que é capital e que vostede mesmo calificou como unha das poucas boas noticias que había dentro dos presupostos xerais do Estado, esa rebaixa da AP9 que finalmente quedou niso, en noticia. Sí, pero esperamos que se convirta en realidade, porque iso é o que corresponde. É unha boa noticia que estea nos orzamentos. Eu quero lembrar que iso é así porque o BNG o incorporou o acordo de investidura. Os orzamentos reflectiron iso con 3 partidas que suman en total 55 millóns de euros, e o que non se entende é que o Goberno, que o Ministerio de Transportes aínda non o aplicase, porque o que correspondía era aplicalo a 1 de xaneiro, e en vez de anunciar eses descontos previstos, o que anunciaron é non só unha nova subida, sino que unha vez máis é a AP9, a autostrada do Estado español, que máis sobe. Iso é inaceptável, porque desde xaneiro de 2020 houve un ano para prever as modificacións regulamentarias que foren precisas para implementar estes descontos, estas rebaixas nas peaxes da AP9, para que por primeira vez en 40 anos, en vez de subir, baixase, e non o fixeron. Por iso, pois o BNG o que dixemos é que entendíamos que neste mes de xaneiro isto tiña que quedar resolto, porque non hai, desde logo, ninguna justificación para que así non sexa, non? E senón o BNG xa anunciou movilizacións, e cale o prazo? Este mes de xaneiro? Sí, o que dixemos é que nos parece que 3 semanas e o tempo anterior, en todo caso, pero 3 semanas son máis que suficientes para ter preparado e aprobado un decreto que permita comezar a aplicar estes descontos, que eu quero lembrar que a gratuidade do tramo Vigo-Redondela, que ese 1% que corresponde aos convenios de 2011-2013, que sobe cada ano e era acumulativo durante 20 anos, pois non vai a subir porque o absorben os presupostos xerais do Estado, e que se apliquen bonificacións a todos os usuarios recorrentes, aqueles que fagan polo menos 2 viaxes no día. Isto é o que está previsto no acordo de investidura, isto é o que hai que aplicar, e efectivamente, se a 1 de xaneiro isto non está aplicado, nos chamaremos a sociedade galega a mobilizarse, porque sabemos, somos conscientes de que hai moito descontento en relación con este asunto. A xente estaba esperando esos descontos e o que se anuncia unha nova subida. É normal que haxe descontento e, por exemplo, a Asociación de Transportistas xa anunciaron tamén que se movilizarían no caso de que non se apliquen estas rebaixas nas peaxes, non? Efectivamente, ademais, este é un tema de vello en Galicia, hai acordo de feito unánime no Parlamento galego, e nisto coinciden. O PP pediu tamén esa comparecencia de Ábalos para que dea explicacións. Que cree que vai dicir? Pois a verdade é que non sei o que pode decir, porque, claro, argumentar que facer ese decreto é moi complexo e que leva moito tempo, eu creo que non se sostén, porque, insisto, desde o 4 de xaneiro que se asinou o acordo de investidura, houbo un ano para poder facer esas modificacións, por lo tanto, eso non pode ser pretexto para seguir demorando. Dicía outro día nunha entrevista o secretario xeral de Infraestructuras que isto quedaría resolto no primeiro semestre. Isto é absolutamente inaceptável. Parece que nos están tomando o pelo, non? É dicir, ainda 6 meses máis sin aplicar estes descontos. Non pode ser. Isto ten que ser agora, ten que ser xa, e, por lo tanto, nos o BNG vai chamar a sociedade galega a mobilizarse como non o fagan, porque, insisto, non hai ninguna razón para non facelo, non? E falemos agora dese proxecto de lei de Facenda. Vostedes pensan que invade competencias. En Galicia, en que sentido? Sí, invade competencias porque afecta ao dereito civil de Galiza, e ademais nunha cuestión que é fundamental, que está sendo moi utilizada, que é, digamos, un elemento distintivo do noso dereito civil, como son as herdanzas en vida, non? Esa posibilidade de poder pasar total ou parcialmente a herdanza aos fillos ou fillas, os herdeiros que corresponderen, sin necesidade de tributar
nese momento. Sí, efectivamente, habería que facer a regularización no momento en que a persoa falecese, pero non antes, e isto pretende modificarse nunha lei que teóricamente é para combater a fraude fiscal, pero isto non se trata de fraude fiscal, isto trátase simplemente de non só de invadir unha competencia, sino de penalizar algo que é propio do noso dereito civil, como son esas herdanzas en vida que moita xente utiliza e que ademais eu entendo que son moi positivas, que ten un efecto, desde logo, que incide positivamente no benestar de moitas persoas e incluso no desenvolvemento económico, non? E, por lo tanto, nos temos presentado alegacións a emendas a esta lei, claro. Para que a xente entenda, sería algo así como deixar de tratar estas herdenzas ou estas herdanzas en vida como por mortis causa, non? Que sería logo como se fora un tratamento de intercambio habitual entre persoas vivas. Efectivamente, así é. Ben, falan tamén dun novo modelo de financiamento, pois que fala de armonización, fala tamén de competencias. En que sentido, segundo a proposta do BNG, deberíamos camiñar? Ben, nós defendemos un modelo de financiamento sobre a base de un concerto económico que parta de que Galiza tería toda a capacidade para recadar os impostos, tamén para determinar as políticas fiscais, e a partir de aí, a través da negociación bilateral co Estado, estableceríase que parte se entregaría. Para entendermonos, é un modelo que funciona tanto no País Vasco como en Navarra, que hai que lembrar que son as dúas, Navarra e a Comunidade do Estado Español, cos indicadores socioeconómicos máis altos, e o País Vasco a seguir, non? Por tanto, é un modelo que funciona, porque frente a esa idea tan extendida de que en Galiza vivimos da caridade do Estado, isto non é verdade. É dicir, hai estudos rigurosos, infelizmente, hai poucos economistas que se dedican a isto, pero hai estudos rigurosos que indican que Galiza perde sobre 3.000 millóns de euros cada ano entre o que o Estado recada por impostos e o que despois devolve pola vía do financiamento. Entón, nunha situación como a nosa, que non somos, desde logo, a Comunidade Autónoma do Estado Español, que ten eses indicadores socioeconómicos mellores, todo o contrario, hai que pensar que temos as segundas pensións máis baixas do Estado Español, os terceiros salarios máis baixos do Estado Español, etc., pois eu creo que non podemos permitir o luxo de seguir perdendo diñeiro por esa vía, xa sin ter en conta pois o chamado efecto sede, non? Esas máis de 4.000 empresas que operan en Galiza e pagan os seus impostos en Madrid. Despois, claro, cando algúns economistas fan estas balanzas fiscais, pois non teñen en conta cuestións como esta, non? E parece que Madrid pois é que máis contribúe, non? Madrid ingresa o que nos corresponde ingresar a outros, porque ao final Madrid en moitos aspectos unha especie de paraíso fiscal, ou en todo caso unha aspiradora que parece que o absorbe todo, entre outros, pois os nosos recursos, non? Nestes días está polémico este tema da subida das facturas da luz, da factura do gas. Con esa postura de Podemos, vostedes abogan pola nacionalización das eléctricas neste modelo de financiamento? Pois claro que abogamos por a nacionalización das eléctricas, porque nos parece que un servizo esencial como é a enerxía, que afecta de maneira moi directa ao benestar do conxunto da poboación, tamén o desenvolvemento económico, por certo, non pode ser un negocio para dúas ou tres grandes empresas, non? E máis nun país como o noso, como Galiza, que é un país produtor excedentario de enerxía eléctrica. Nós temos pagado históricamente as consecuencias sociais, hai que lembraros en Coros, por exemplo, as consecuencias ambientais de ser un país produtor de enerxía eléctrica, pero non nos beneficiamos en absoluto. Pagamos a mesma tarifa eléctrica que en Madrid, a 600 kilómetros, entre outros, pois os custos de transporte que levar a enerxía desde aquí até Madrid. Pagamos, por certo, máis como consecuencia, ou estivemos pagando máis como consecuencia pois dese suplemento, dese complemento territorial do que pagaban en Madrid. Isto non é lóxico, porque un país que é produtor de algo debe poder beneficiar
beneficiarse, non? E non só as familias, que sí, tamén as empresas, para que fose máis competitiva, debían poder acceder a unha tarifa reducida en que se quitasen esos custos que desde logo non nos correspondería a nos pagar. Por iso o BNG reclama unha tarifa eléctrica galega, sería o primeiro paso, que calculamos que abarataría o custo de enerxía para os particulares e para as empresas aproximadamente nun 30%, de modo que isto incidise positivamente no benestar do conxunto da poboación, pero tamén no desenvolvemento económico do noso país, non? Dese custo de enerxía, quería falarlle tamén do plano industrial, do Estatuto das Electrointensivas e do futuro da Alcoa. Que cree vostede que vai pasar? Pois a verdade é que o de Alcoa eu creo que só ten, e esa é a perspectiva que ten o BNG, que só ten unha vía de solución que pola intervención pública de Alcoa, non? Ainda que sexa temporal, nos gustaríanos que houvese unha nacionalización de Alcoa. Hai que lembrar que Alcoa foi Inespal, foi unha empresa pública que foi privatizada lamentablemente no seu día. Hoxe todo o mundo ten claro que o aluminio é un sector estratégico e, por lo tanto, non se entende que fose privatizada, pero en todo caso pareceríanos ben ainda que fose unha intervención temporal, non? É dicir, que fose asumida polo Estado, ainda que despois fose vendida a unha empresa con garantías de que presenta un plan industrial que, sobre todo, pois permita que a actividade se manteña na Mariña e que se manteñan, mesmo se poida incrementar os postos de traballo que hoxe están en risco, non? Porque o peche desta actividade na Mariña pois tería un efecto social devastador, non? E iso é algo que non podemos permitir, e na medida en que Alcoa pois se negue a vender. Ahora parece que novamente, a partir dese revés que levou nos xulgados, pois está en disposición de falar. Hoxe mesmo teñen unha reunión. Hoxe hai unha reunión, efectivamente, mas se iso por esa vía non vai adiante, pois a vía da intervención pública, igual que se está prevendo con outras empresas, pois é a única posible. E en relación co Estatuto de Industria Electrointensiva, non simplemente lamentamos, porque iso tamén está no acordo de investidura, lamentamos que o Partido Socialista e o Goberno non estean cumprindo, porque presentan un borrador de proxecto e finalmente presentan un proxecto de Estatuto de Industria Electrointensiva que, na nosa opinión, na do sector afectado, non é unha solución ao problema. Podían ir un pouco máis alá, tanto en eliminación de custos como en bonificación, por exemplo, do CO2 ou límite do que permite a Unión Europea, e non foron, por tanto, queda por debaixo das expectativas e non é aínda realmente unha solución para a estabilidade dun sector que no noso país é moi importante, non? Vostede falaba hai uns instantes dese momento de acordo, que era o acordo de investidura, pero quero dille falar agora dese momento de desacordo, que é esa negativo apoio dos presupostos do Estado. Parece que desde ese momento abriuse unha fenda entre o Partido Socialista e o BNG. Como están as relacións neste momento en Madrid? Ben, nós sempre dixemos que o noso obxectivo de estar no Congreso dos Diputados era defender os intereses de Galiza, e nós fomos coherentes con iso. Nós non podíamos aceptar, e creo que tampouco os diputados das outras forzas galegas deberían, das outras forzas políticas, os diputados galegos e galegas deberían aceptar uns orzamentos que claramente prexudican e discriminan o noso país, porque nun contexto en que hai unha subida dos investimentos de 65%, en Galiza baixan 11%. Como se pode entender isto, non? Como pode ser que PSOE e Podemos xustifiquen uns orzamentos en que aínda perdemos 104 millóns de euros de investimento en relación cos últimos orzamentos que eran os de 2018, do Partido Popular, os famosos orzamentos de Montoro, que naquel momento o Partido Socialista criticou. Gonzalo Caballero dixo que era unha lavazada do PP a todos os galegos e galegas, e, no entanto, agora, 3 anos despois, parecelle que uns orzamentos con 104 millóns de euros menos son maravillosos. Desde logo, eu creo que é unha incoherencia, que é unha demostración de sucursalismo, de subordinación ao que lle manda a dirección do seu partido en Madrid, pero de ninguna maneira é razoável, e o BNG é coherente. Vamos a defender os intereses de Galiza. Nós estivemos dispostos a falar e a negociar desde o primeiro momento. O PSOE e Podemos non estiveron dispostos a aceptar ninguna soa das máis de 200 emendas que presentou o Bloque Nacionalista Galego. Ninguna soa, ningún euro se modificou en ninguna das partidas. Por certo, Galiza foi unha das pouquísimas comunidades autónomas en que non houve modificación dos orzamentos no proceso de debate das emendas, co cal é evidente que había unha decisión política do PSOE e de Podemos, eles saberán por qué, de non mellorar eses orzamentos.
Eu xa dixen no seu día que si todo o esforzo que fixeron os representantes galegos do PSOE e de Podemos en xustificar uns orzamentos que eran malos, que eran prexudiciais para Galiza, o fixesen en convencer a dirección dos seus partidos en que se podían mellorar, desde logo todos iríamos gañando. A partir de aí o BNG vai seguir na súa política de sempre, con a política constructiva de defensa dos intereses do país, claro. Pola súa resposta, entón, entendo que esa interlocución entre o PSOE e tamén Unidas Podemos agora mesmo co BNG non é boa. Neste momento, esa interlocución a nivel do Estado non existe, pero nos esperamos que se retome, porque creemos que é o razoável, non? Non existe porque tanto o Partido Socialista como Podemos, como dixen, ao longo de todo ese proceso, negáronse a dialogar e a modificar os orzamentos. Iso non quer dicir que o BNG vai a ter unha postura sistemática de oposición ao que faga o goberno. De feito, despois dos orzamentos, votamos, por exemplo, a favor da lei de eutanasia, e votamos convencidos de que é unha boa lei, ainda que podría ser mellor, pero unha boa lei, un paso positivo, votamos a favor, votaremos a favor de todo aquilo que consideremos que é bon para a sociedade e que é bon para o noso país, para Galiza, pero con a mesma firmeza tamén nos oporemos a aquelas cousas que, desde logo, non consideremos positivas ou entendamos que prexudican o noso país, porque, insisto, non somos coherentes na defensa dos intereses de Galiza. Esa relación en Galicia, nomeaba usted aí un momento a Gonzalo Caballero, nestes últimos días tamén fixo algunha referencia á posición do BNG, e incluso quería falarlle tamén da posición de Unidas Podemos ou das Mareas, porque hai quen cree que este enfrontamento non é tan conxuntural, que é unha sorte de sementeira de cara ás municipais. Eu o que podo prever, o que podo ver é que tanto Podemos como o Partido Socialista pois quedaron noqueados co resultado das eleccións galegas, en que uns desaparecen do Parlamento de Galiza e os outros pasan a ser terceira forza política, e cun BNG a alza, que, por certo, todas as enquisas que se continúan facendo pois indican que o BNG continúa medrando, cun BNG que se sitúa de segunda forza política e, por lo tanto, como clara alternativa ao Partido Popular nas próximas eleccións galegas, e parece que Podemos e o Partido Socialista dixeriron mal ese resultado, e en vez de facer política de oposición ao Partido Popular, parece que queren facer política de oposición ao BNG. Bueno, nos parecenos que é unha vía equivocada, pero eles saberán, porque, como digo, eles terán que explicar á sociedade galega por que, en vez de defender os intereses de todos os galegos e galegas, xustifican a discriminación do goberno. Eu vi un outro día aos dirixentes do PSOE intentando xustificar por que subían as peaxes da P9, pero se isto non ten xustificación de ningún tipo. O que tiñan era que dicirlle ao goberno: aplicade xa o que está previsto, e, por lo tanto, na miña opinión, eu creo que se equivocan, e que, en vez de que ese tipo de políticas lles permitan recuperar o apoio electoral, creo que van perder aínda moito máis apoio electoral como non muden de atitude, porque a xente non vai nin entender, nin perdoar que haxa forzas políticas que o que fan é xustificar que nos traten mal a todos os galegos e galegas. Como dicía antes nos orzamentos, como se pode entender que Andalucía suba os investimentos un 45%, ou Valencia un 57%, Cataluña máis do 50%, Asturias, que temos aquí ao lado, un 63%. A min pareceme ben, o BNG parecelle ben. Ora, como se pode entender que cando todas as comunidades autónomas soben, en Galiza baixen un 11%? Non se pode dicir que por falta de recursos, porque estes, como eles mesmo dixeron, son os orzamentos máis expansivos da historia. Por lo tanto, houbo posibilidade de facer uns bons orzamentos para Galiza e non o fixeron, non? Néstor Rego, moitísimas grazas por acompañarnos neste bons días, pero antes de deixalo marchar, quero facerlle unha última pregunta: cales son os seus propósitos para 2021? E con isto xa rematamos. Bueno, eu teño o propósito de seguir traballando para defender os intereses de Galiza, de ser útil ao meu país e á sociedade galega, porque creo que é o mellor que podo facer, e desde logo vou me esforzar porque así sexa, e porque ademais iso teña resultados, claro. Néstor Rego, deputado polo BNG, moitísimas grazas por acompañarnos nos días, e que teña boa semana, a ver como chega a Madrid. Gracias a vos, bon día. Adeus.